Arrechispas, xa está a xente aí antes que a min. Quen anda por aí? Alicia, sempre está aí. Hola, que tal? Moi boa tarde, querida xentiña. Hola a todos e a todas. E máis a min, claro, a min. Chegas antes que a min, Ali. Ti eres máis lixeira que a min. Bueno, tamén che direi que no meu teléfono, xa son as 8, no reloj ali da cociña ainda faltan 2 minutos. Bueno, que tal, ojo? Como vamos? Que tal foi esa semana? Que tal está o tempo pola vosa terriña? Porque pola miña está horrible aínda. Terrible. Terrible. Que tal sigue o tempo? Aínda temos chuvia. Aínda... Ai, Dios mío. Hoxe cantou o soliño, dou tempo a facer algo na horta. Mañán creo que tamén aguanta un pouco, pero creo que xa chove miércoles ou jueves, xa chove. A lo menos aquí na miña zona, non sei por aí, polo resto do mundo, pero penso que tamén. Boas tardes, dende Vigo. Que tal, José Manuel? Moi boa tarde. Que tal está o tempo en Vigo? Como aquí. Bueno, o tema de hoxe ten que ser o do bólido. Vos vistedes o bólido? Eu vin en toda a miña vida vin Foi a cousa máis sorprendente e bonitísima que vin. Porque emocioneime moitísimo, e teño tan grabado aquí que se pudera cunha pantalla así enseñárvolo, ibades a flipar de bonito que era. Moi parecido a todos os vídeos cantos vimos onte dos bólidos eses, pero o que eu vin era unha bola casi perfecta, tan brillante, era como a mitad verde e a mitad azul, unha cousa así, e deixaba unha estela azul brillante como con gas verde. Bueno, era bonitísimo, era maravilloso, Dios mío. Eu onte non tuven a suerte de ver o chisme ese, pero sei que, arrechispo pos meus pelos hoxe, pero sei que en Vigo tamén se veu moi ben, así que non sei, Juan Manuel, si o chegou a ver. Rosa Castro, hola, que tal? Moi boa tarde, Rosa. E desde Santiago María tamén, que sempre anda por aquí, moi boa tarde. Hola, Luís, que tal? Moi boa tarde, Luís. A xente que non suele estar por aquí, gústame moito que me dixades de onde sondes, porque así vou collendo como... Non é que me vai a acordar de todo o mundo, porque é imposible, pero sí que hai xente que me vai quedando como tal. E quero que me contedes, Fátima, hola, que tal? Non mirei nada, que pena. Pero non mirastes os vídeos, lo? Tú vestes que velo, porque hasta na televisión, en vídeo, bueno, en internet, está arrasa hoxe. Non o vistes, que pena, José Manuel. Cachi, mira que me dou pena a min tamén, Hola, María Josefa, do Río, que tal? A ver se alguén dos que entran aquí, Luís, Luís de la Cámara, aquí, ayer, boas tardes, fálame en gallego, aquí onte atravesou un bólido, supoño que tamén o veríades, como unha especie de cometas, pero azules, que fixeron do día a noite, ao revés, do noite fixeron día, porque foi creo que ás 11:30 da noite ou algo así. Pero hubo xente que o pudo gravar, porque non sei que facía esa xente de noite co teléfono, pero sí que o gravaron. Bonitísimo. Desde Navarra, hija de gallego, de Miñortos. Hola, que tal, Rosa? Moi boas, Javier, boa tarde, desde Barcelona. Mi madre, pero que tanta variedade temos hoxe de xente. Desde Barcelona non se veu, eso fijo xa, pero aquí en Galicia, en Portugal supoño que tamén, os bólidos, a ver se hai alguén que o veu, Boa tarde, desde Orense, a min impactoume o cometa Halley, foi unha pasada. Como impactouche? Que o vistes, dis? Ou como é, non sei que che impactou, impactouche dicir esas dúas palabras nunha frase, é como un pouco apocalíptico, porque é como dicir, impactoume un cometa, boom, ala vai, e reventou todo, caeu no chan. Hola, desde Boiro, moi boa, Rivas, que tal? Conchi desde Vigo, moi boa tarde tamén. Foi a la 1:15 da madrugada. Eu pensei que fora sobre as 11:30 ou así, non sei por qué. Ou imaginín ou lín en algún lado. Pero bueno, claro, a 1 da madrugada, pois eu non suelo estar a mirar a ver se pasan cometas. Pero bueno, se o supera, tendo en conta que sí que iba a estar pendiente, E máis unha noite como bonita como estuvo, que se podía ver perfectamente. Non había nubes en ningún lado,
Cachis a mar. Juan, ¿qué tal? Buenas tardes. Juan Vega, ¿qué tal, hombre? ¿Qué tal? Como vamos? Loli, dende Pazo de Bordén, Pontevedra, eu non o vin, eu tampouco, pero vístedelo en vídeos, non? En vídeos sí que o vimos, o sea, sabemos que existen. Eu son de vídeos de Gondomar e teño o monte Jaliñeiro no frente. Teño o monte Jaliñeiro o monte Jaliñeiro, pois debe de haber un monte que se chama Jaliñeiro, porque agora que me dou conta tamén hai unha muller que tamén sempre me di moi boa tarde desde o Jaliñeiro, e debe de ser un monte que se chama así o Jaliñeiro. Dedo, e facedelle caso a Fátima, porque Fátima desto sabe, eu tuve que cambiar hoxe, non teño a tablet, o sea, tiño aquí, e este demo non me funciona, non sei outra vez que lle pasou, e non se me conectou, e tuve que coller o teléfono, polo cual, teño por aí a xente que está pendiente de que lle deades ao dedo, porque eu aquí no teléfono é todo tan reducido, tan chiquitín, que non se ve. Entón eu só vexo que hai 75 personas, pero non sei cantas lle destedes ao like. E iso é moi importante, darte ao like. E ide pensando xa as preguntiñas para me facer para que isto vai a ser un monólogo igual. Parta mosca! Ti non. Vai a ser un monólogo igualmente, porque quen fala vos sereu. Pero preparádeme preguntas, porque senón eu voume solo a saludar á xente, se estou contenta a saludar á xente. Non vayades a pensar que me fai falta moito máis para estar unha hora aquí. José Luís, aquí estou eu, desde Buenos Aires. Moi boa tarde, José Luís, que tal? Esperando as clases da nosa mestra. Bueno, conocedora de saberes que os vai a compartir si os sabe. Hola para todo o mundo, moi boa tarde. Dámonos todos por saludados. Si, hai un monte que se chama o Jaliñeiro. Moi ben, José Manuel, pois moitas gracias, porque collíame a dúda. Ves, agora xa está. Moi boa tarde. Nin choiva tampouco. Non o vin tampouco. Que non vistes o jale ese, non? Creo que eran bólidos, que se chaman así. 29 dedos para arriba. Que mal me parece que 80 personas e só haba 20 personas que lle deran ao like. Non vos van a cobrar nada, o sea, que é totalmente gratuito. Non influye en nada. A min sí. Se eu estou facendo un directo e a xente non lle dá a like, o sistema pensa que non justa, para min non é bo. O sea, para min, para o meu canal, que tampouco non... Así que dadelle ao like, que non costa nada, non vos van a cobrar nada, nin vai a haber ningún suplemento nunca nas facturas, nin cousas desas. Así que se estades aquí e vos gusta, dadelle a like, porfi. Aquí en Nigrán, Chandebrito, vimos un resplandor verde que iluminaba todo. ¡Ah, que maravilla! Quen me dera velo? Sí, frente á miña casa está o Monte Jaliñeiro. De onde eres, Fátima? O sea, eu pensaba que... Estaba engañada, vos mirade. Esta Fátima López, que sempre está nos directos, sempre está porque é unha persona das que interactúa moito, sempre está co látigo aí para que lle deades ao like e tal. E quedou o nombre. Pero eu pensei que eras... Si, chico, verdad? Pensei que eras unha que hai aquí que se chama igual que ti. Vamos a ver, non sei de onde eres logo, Fátima. Desde o Jaliñeiro, pero que está chegando moita xente do Jaliñeiro. Ou moi grande ese monte, moi boas, Cristian. Ou moi grande ese monte do Jaliñeiro, ou hai máis montes jaliñeiros, ou hai unha aldea por aí na que hai un club de fans de Nusca, ou algo así. Boas, por fin chegou directo dende Valladolid. Nusca, o Monte Jaliñeiro é en Vincios. Madre Monse, pois non tiña nin idea. A ver, se non, vale diñeiro. Non vale diñeiro. Darlle ao like non vale diñeiro. Eso é verdad. Pero a min vale un mundo, quero dicir. É como se fora unha colaboración que non vos vai a afectar en nada, porque a vos non vos afecta en nada, pero a min sí que me influye nas estadísticas do meu canal e para que vai ben e así, aí sí que eso axuda moito. Gustache no verán estar tan invadidos de turistas? Non, nin no verán nin no inverno, que eu son unha persona, gústame a xente, pero que me deixen respirar. De feito, non soporto que esa xente que che ten que falar aquí e ti das un paso para atrás e esa persona achégase che outra vez e ti das outro paso para atrás e non podo con eso.
gusta máis xente, gusta máis apertas e así, pero con espacio. Entón, a min que haxa, xa non turistas, que me dá igual, o sea, que haga moita xente, aínda que non sean turistas, por exemplo, cando son as festas do pueblo, e hai demasiada xente, e a min xa non me vou. Juan, me encanta escucharte, pero a veces me cuesta seguirte. Juan, vale, tirón de orellas. Porque, claro, hai palabras que ao mellor non entendes, pero non sabes o agradecida que me sinto de que unha persona, bueno, que hai moitísimas personas, pero de que unha persona que non entende gallego, bueno, que non o falou nunca, que nunca estuvo en Galicia, ou que si estuvo, pero que non fala gallego, nin sabe escribilo, nin nada, que queira facer o esfuerzo tan grande de querer escoitarme porque dalle igual non entender algunhas palabras, non sabedes canto vos agradezo. O sea, iso para min é non sei, é como un apoio. Cando crees en algo, eu creo na miña lengua, creo na miña terra, creo no meu idioma, e cando crees en algo e te sintes apoiada, pois iso vale a pena, en calquera circunstancia da vida, quero dicir, pero no idioma meu, pois, moito máis. Juan, Vega, Menacho, non marches, non te vayas todavía. Vou intentar falar un pouco máis despacio, aínda que ás veces eu sei que collo carrerilla, collo a bicicleta e marcho polo mundo adiante. Xa sei que a persoas que falan castellano xa sei que é complicado, vou ir máis lento. Emilia, necesito saber, bien, vamos a empezar cas preguntas que seguro que xa empezástedes, pero foiseme aquela falando, que se me vai o aquel. Necesito saber si este tiempo frío que tenemos le hace daño a las plantas, vaya si no, de tomate que plantamos en el huerto. Aquí en Santiago hace un tiempo horrible. Eu creo que todos os anos diximos o mismo. É que chove moito, tal, sempre chove moito. Pero é que este ano, aquí en Galicia, apenas nos dou un respiro. O sea, tardou en empezar a chover, porque ao mellor en setembro penso que tiñamos bo tempo, pero cando empezou, a finales de outubro, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, abril, sin parar. Pero é que sin parar. É chovendo, como diximos aquí, arroando aguas. Arroando aguas é como... como se diría en castellano? Non sei se hai unha... como echar agua a calderos. O sea, arroar aguas, caendo como se fora de un caldeiro. Chovendo moitísimo. O sea, aquí choveu moito. Entón, entre o frío e a temperatura que non dá subido, claro que lle afecta ás plantas, pero non todos son malas noticias. O mal tempo, os árboles están ca fruta, empezan a tirar, porque non necesitan sol para empezar a agrandar e a afianzar a fruta, necesitan calor. Claro, botaron a fruta e agora encontranse con estes temporales de vento, chuvia, frío, temperaturas por debaixo de 15 grados continuamente. Entonces, os árboles tiran a fruta. Vámonos a encontrar con un verán con menos fruta do habitual. Eso xa temos que ter claro. Na horta, os pimentos, os tomates, as berenjenas, e que máis? Bueno, esas tres son como máis as típicas que podedes estar plantando en todas as hortas, non? Incluso xente que empezou aínda este ano, ou fai pouquiño, a cosechar, o sea, a poñer unha horta, o primeiro que pon, pois é iso, non? Tomates, pimentos, berenjenas, lechugas, cebolas, non? As cebolas non lle vai a facer tanto mal, non pasa nada. Os puerros tampouco, se plantaste des puerros agora, pois non lle fai mal, porque o puerro ademais é de inverno, non lle vai a facer daño. Pero tomates, pimentos e berenjenas son solanáceas, o sea, pertenecen á familia, as plantas, según as súas características de necesidades, de todo, para vivir, clasifícanse en familias. E esas tres pertenecen á familia das solanáceas. Solanáceas, xa casi o di a palabra, significa que requiren luz de sol, moito sol, e necesitan unhas temperaturas superiores a, non sei, mínimo é que de 20 grados, pero van ben de 25 grados para arriba. O sea, que as solanáceas estarían na súa salsa
de 25 grados para arriba, que é o que teríamos que ter ahora mismo. Casi vamos a entrar en junio. Vamos a empezar a ver, e ainda seguimos con chuvas. Entonces, todo eso ralentiza e frena o crecemento das solanáceas, porque teñen frío. E como non teñen nin horas de sol, nin luz de día para poder facer a fotosíntesis como a necesitan elas, van a quedar estancadas. Entón, eu xa sei que moita xente das que estades aquí, sei que plantaste dos seus pimentos deste tamaño e 2 meses ou 3 despois siguen deste tamaño. Sei, non pasa nada, non fixestedes nada mal, non é que non teñades ben a terra, non é que as plantas estuveran mal, é que o tempo ten que mellorar. E as plantas non lle vai a pasar nada, os pimentos sobre todo, e as berenjenas van a quedar aí estancadas. Bueno, a berenjena sí que pode frenar o seu crecemento xa, se non empeza a quentar o sol rápido. Pero bueno, o pimento non. O que sí, unha cousa que lle tendes que facer aos pimentos, que hai de facer un día destes, e vou a facer un vídeo, así que por iso tendes que estar atentas aos vídeos cortos que fago, que ás veces son chorradas, eu sei, a maioría das veces son chorradas, porque me apetece contarvos unha parvada ou un chiste ou algo así. Pero moitos vídeos son para enseñarvos cousas, entón hai que estar pendentes dos vídeos cortos, que os poño por todos os sitios, poños aquí en YouTube, poños en Instagram, e poños no Facebook. E agora estou empezando co TikTok, pero que non me gusta moito, a verdad que non sei moi ben como vai, entón non me gusta moito. Pero que vos quería dicir, mi má que tanto falo, Dios mío, falade vos un pouco tamén, Me quedaba a boca seca. Aparte de que veño de cortar a erva, non hai nada, Estaba boa tarde con cortar a erva. Pero bueno, o que tendes que facer esta semana, a poder ser, porque vai a vir outra vez chuvia. Entón, se ven chuvia, xa lle ven genial, e despois, cando lle empeza a vir o soliño, e cando... Porque dis que é a última borrasca, esta que vai entrar agora esta semana, parte nordeste, e vai a vir baixando por toda a península. Eu vi no telediario que estaba casi hasta a mitad da península. Líbranse no sur de todo, en Andalucía, así, pero aquí creo que vai chover. Entón, a plantiña de... Non sei se vistedes, puxen un vídeo de que quitinlle todos os calabacíns, o sea, os calabacíns, quitinlle todas as flores que tiña, tanto as flores macho como as flores femia, porque as plantas pasan o mismo que as solanáceas, aínda que non é da mesma familia, tamén é unha planta que necesita moitísimo calor para desarrollarse esplendorosamente, o sea, moitísimo non, pero polo menos 20 grados, e non nos estamos tendo. Ao mellor témolos un día, un par de horas, xa se acabou, quero dicir, non hai máis. Entón, os calabacíns, bueno, son das curcubitáceas. Tendes que ir aprendendo xa os nombres, xa? As curcubitáceas son todo tipo de plantas, parécense. Son o calabacín, o pepinillo, os pepinos, as calabazas, a sandía, o melón, ese tipo de cousiñas. Bueno, pois estaban tan pequeniños e tiñan tanta flor que a planta, claro, sin estar desarrollada, vai a empezar a gastar toda a súa energía en producir os calabacíns, porque ademais un calabacín, sabedes que hoxe está así, mañán está así, pasado mañán xa está así para coller. En 3 ou 4 días un calabacín xa está para coller. Entón, se permitimos que unha planta chiquitina, que aínda non levantou do chan máis que isto, máis que 3 centímetros ou así, o que é a cabeza, que pode ter algunha folla que está así de grande, pero refírome desde onde está a raíz, por exemplo, hasta onde acaba a planta, que non teña máis de 3 ou 4 centímetros, é moi pequena, é moi pequeniña, e vai a gastar a súa energía en producir ese calabacín. Entón, hai que quitar. Por moito que doi, eu xa sei que velos e diste, ai, que pena dá, que xa vou ter un calabacín. Pero claro, tens que pensar que ou deixas que vai arriba, que tamén o podes facer, eu non sei, cada un pode facer o que queira, pero se deixas que vai arriba ese fruto, a planta non vai a crecer, e ao millor en un mes máis acabouse a planta, bótache 2 ou 3 calabacíns e xa non ten máis vida. Pero se os quitas e deixas que a planta vai crecendo, cando teña xa un tamañiño así, 10, 12 centímetros ou 15, que xa empeza a botar un pouquiño de tallo,
Entón, xa podemos deixar que vayan arriba. E os pimentos, que era o que me iba, que dicía, bueno, preguntábame esta persona por os pimentos e os tomates, os pimentos pasa o mismo. Bueno, mellor é un vídeo, hei de facer un vídeo esta semana, e ademais vino o e dixo, teño que vir a limpar os pimentos. Teño que facer tantas cousas, pero claro, quenta un día o sol, e dixo, é que non me chego tempo a nada. Ainda que vaya para a horta ás 7 da mañá e teña o día todo para estar, pois non me chego, pero bueno. Pimento, planta de pimento. Este é o chan, vale, pois e aquí está o chan. Este é o tallo todo, bueno, empeza aquí a botar como a brazos, non? Sempre se divide en 2 ou en 3 ou en 4, depende, non? Bueno, pois, desde os brazos hasta o chan, haille que facer así e quitarlle todo o que lle sale, o sea, haille que deixar un cacho de tallo limpo, libre de todo, nin folla, porque se ten follas arriba para facer a fotosíntesis. Pero pasa o mismo, non pode esbrousar, iba a dicir, acabome de acordar de Luís, que non me entende, non sei o que é, como se di, como podar, hai que podalo para que o tronco quede libre, e que enjorde ben, e que centre a súa energía na parte toda de arriba. E outra cousa, que tamén xa sei que doe, pero se tendes unha planta de tomate ou de pimento, que non é máis que así, e se ten un pimentiño así, como a punta donde, eu quito-llo tamén, porque ese pimento non vai a deixar de medrar, pero se a planta é así, o pimento vai a medrar, pero non vai a botar máis que ese pimento, ou 2, todo máis, pero esa planta non vai a quedar raquítica, non se emplea a súa energía en madurar o seu fruto, que é o que queren as plantas, é iso, maduraren o seu fruto. Eso, que hai que quitarlo. Fátima dime, pero eu proveino como fixeches ti, é riquísimo. O calabacín, probaste o calabacín chiquitito? Que está rico, é que é un manjar, Dios mío. A ver, eu non sei se o sabedes, pero hai frutos, o sea, plantas ou, bueno, hai frutos que non teñen que ter un tamaño como mínimo para poder empezar a comelos. Hai cousas que se poden comer desde que son ben chiquitinas, desde que salen da flor. Outras non. Por exemplo, unha fresa. Unha fresa cando empeza a salir é como se fora a parte do centro da flor, non? E sale así de chiquitina. Vai medrando así. Pódela comer así de pequeniña, de verde, que todo é sementes? Podes. Pero posiblemente se comes un puñado delas che doi a barriga, porque teñen que estar maduras. Pero non é o caso do calabacín. O calabacín non ten un tamaño mínimo para dicir, non sei se o poderei comer. Podes, sempre podes. Ti cando teñas un calabacín para coller, aínda que sea así, do tamaño dun lápis, se tes gana de ler a planta o ten, collo, porque xa o podes comer. E non hai por que comprar produtos se xa os tes na casa. Entón, sí que está moi rico. E as tomateiras tamén debemos quitarlle a flor que teñen se ainda é moi pequeniña. É que pasa o mismo, pero, sabes que pasa? É un pouquiño diferente, porque o tomate ten un crecemento moitísimo máis lixeiro, máis rápido que un pemento. Porque o pemento tarda xa moito máis en nacer, en germinar, en empezar a medrar. Un tomate, en canto lle veña o calor, claro, a ver, todo depende. Tens que quitar as flores? Depende. Imagínate que a planta é así de pequena, unha cuarta, por exemplo, non? E se ten aquí un ramillete de flores, e unha flor se é un tomatiño. Bueno, pois baste cunha tixeira e córtalle as flores e deixalle ese tomatiño. Si che dá moita pena, quero dicir. Se non, si, habería que quitarlle todo. Porque é mellor que a planta tal volve a brotar con moitísima máis forza, en 15 días tes outra vez o doble de grande, o triple de chea de flores. O tomate, sabedes que o tomate é moi productivo, pero tamén sei que dá moita pena, porque diste, pero que se é un tomatiño, non sei que me dá. Bueno, pois deixalle ese tomatiño, pero cunha tixeira cortalle todas as flores para que o ramillete non lle gaste moita energía. De todos os xeitos, en canto empece pa semana, a partir da semana que ven, non que esta creo que entra outra borrasca o martes. Entón, deixemos que pase esta borrasca e esperemos
que teñamos un verán sin chuvias, porque xa a estas alturas xa non sei que vai a pasar. A ver, os meus calabacíns rúchanse a punta torna amarilla, que pode ser. Vamos a ver, Luís. Eso é, pero segurísimo, sin lugar a dudas, falta de polinización. Sin lugar a dudas. Teño un vídeo no meu canal donde explico como se polinizan. Cando unha planta de calabacín aínda é pequena, ou se tes un ou dúas solo ou tres, cando son moi pequeniñas, a planta de calabacín ten flor macho e ten flor femia. Nos meus vídeos, de verdad, que vos enseño a distinguila perfectamente sin lugar a dudas, o sea, non vos colle duda ninguna. Pero cando a planta é moi pequena, o sea, a flor femia xa nace con calabacín. Desde que é chiquitita, xa nace co calabacín detrás, o sea, ten forma de calabacín. Que pasa? Que o calabacín sigue medrando, medra. En diante vai a flor da femia, En diante vai a flor, vai medrando. Cando o calabacín ten este tamañiño, a flor empeza a abrir, e a flor abre. Que pasa? Si bota aberta 3 días ou así, despois muchas tamén vai a menos e morre. Si neses 3 días non había ao mesmo tempo aberta ao lado ou o que sea, ou na mesma planta, porque é a mesma planta a que bota macho e femia, se neses 3 días non abreu unha flor macho e non hubo un bichiño que fora ali polinizar ou non houbera un pouquiño vento que lle levara o polen pa a flor femia, ou que chovera, mira, imagínate que cando abreu a flor macho encheuse de agua e a humedad, o polen ca humedad non voa solo. E a man si podelo facer, pero non voa solo. Entón, en eses 3 días, esa plantiña de calabacín que tuvo a flor aberta e non foi polinizada, mucha a flor, tira ca flor e empeza a secar desde a flor hasta o tallo. O sea, empezase a arruchar, empezase a poñer un pouquiño amarillo e acaba morrendo. O sea, cando vexades que na planta de calabacín tendes un calabacín deste tamaño que ten a punta amarilla, dígovos ao 100% que é mellor que collades unha tixeira ou un cuchillo e que llo cortedes, que llo quitedes, porque lle está restando vitalidade á planta e non vai a ir nunca a ningún lado, a nincures, non pode, é imposible. Chega un tamañiño así, como de 5 ou 6 centímetros, se seca e se muere. Así que o mellor é as primeiras plantas, o sea, a ver, os primeiros frutos que teñen as plantas de calabacín, como están aínda con estes días de chuvia e tal, sempre está ben axudarlle a polinizalos á man. Colles a flor macho, bueno, nos meus vídeos explico ben, Se as caso despois, en este mesmo directo que depois vou deixar colgado no meu canal de YouTube, poñovos os enlaces que teño sobre calabacíns, que hai varios, pero un creo que lle chamo entutorado de calabacíns, pero creo que hai outro antes. Bueno, e deixo aquí os enlaces por se os queredes ver. Si me acorda, si non que alguén me recorde, ibas a poñer os enlaces e depois podes poñer a posteriori, así que eso. Pero hai unha maneira fácil de facelo. A ver, cando a planta xa é grande, é casi imposible que non se polinicen, porque xa a planta está avanzada, iso quere dicir que xa estamos no mes de junio, julio ou agosto. Entón, xa ten moitísimas flores, tanto macho como femia, e casi te aseguras ao 100% de que as flores femias se van a polinizar, sin que teñas que facer ti nada. Vai haber moitas abellas, vai haber mariposas, vai haber mariquitas, crisopas, bichos que van a ir, un pouquiño de vento suave, que xa se van a polinizar en por sí. Pero as primeiras hai que axudar. Entón, sería coller a flor macho, cando aínda está pechada, porque as flores macho que xa están abertas non sabemos se o polen que ten está húmedo ou xa non vale. De todas formas, o pistilo que ten en dentro ten que estar amarilliño suave, non amarilliño marrón, nin tirando a amarillo oscuro como, non sei, ocre, non. Ten que estar amarilliño. Así asegurámonos que é xoven. Que non este a flor aberta de todo, pero tampouco pechada, porque senón o polen non é maduro, non chegou á súa madurez sexual, digamos. Entón, escolle a flor, ábrese así, e quedache como se fora na man un palillo.
Con ese palillo tens que tocar ao pistilo da flor femia, das que xa teñen calabacín. Eche así. E depois, cando o calabacín é grande, xa despois xa se poliniza ela sola, xa non ten problema. Que máis? A ver, mis cebollas están poniéndose raras, se le tuerce el tallo como se quiere rizar. Y ¿no tendrán la punta también así amarilla? O manchas blancas nas follas? Porque ao mellor ten un hongo, que se risen así, non sei. Ou tamén pode ser porque as tiñas en un terreno moi duro, moi compacto, e que lle costara salir, sabes, pa brotar, e iso que ves agora é o daño das mismas follas de salir. Eu sin fotos é-me casi imposible. Xa teño outra vez abellas, viñeron elas soliñas. Non viñeron soliñas, Cris, seguro que plantastes algunha flor ou algunha planta que lle gustou moitísimo e por eso veñen. Mi mamá viajó con mi hija a Colombia y me trajeron semillas de fisales. ¡Ah, qué guay! Estoy muy emocionada por cultivar. En México, por lo menos en mi zona, no he podido encontrar. Bueno, Anita, espero de corazón que te vayan bien arriba. Consello, si podes, plantas en unha terra de compost, o sea, ou comprada ou que teñas ti de compost, que non sea unha terra da horta calquera, porque se non conoces a planta, é probable que che empecen a nacer moito antes que os fisales, os alquequenjes, que che empecen a nacer outras plantas, outras ervas, e non vas a saber distinguilas. Pero, bueno, estaría ben que fixera un vídeo enseñando a planta cando só é pequeniña, cando empeza a sacar as súas 2 primeiras follas, esas que se chaman cotilodóns. Tamén é un nombre moi chulo, que os cotilodóns son como se foran a matriz que garda a semente, e que lle axudan a semente a salir para fora para germinar a planta. É moi fácil, eu fago sempre. E que faz sempre, Fátima? Que non sei que faz sempre, que non sei. O de polinizar, vale, sí, vale. Boas, Nusca, hola, que tal, M4. As plantas de berenjena duran para sempre ou morre ao dar o froito, como os tomates. É para saber se a planto nunha maceta ou non. A berenjena é moi complicado que quede dun ano para outro, sí que pode quedar, pero teñen que ser unhas condicións perfectas. O pimento sí, o pimento sí que é moito máis fácil de que quede. O sea, que eu teño algunhas plantas de pimento que deben de ter máis de 12 anos. Unhas que son de Chile, que son como de guindillas. Pero a da berenjena non. É mellor que cada ano plantes unha. Pero podela plantar en maceta, igualmente. O sea, unha berenjena non expande tanto as súas raíces como, por exemplo, un tomate, que hai clases de tomate que necesitan todo para eles. Por iso a min cando moita xente, outra xente que fala así como a min da horta e tal, e di que planta no mesmo sitio, chamanlle ensalada, planta tomates, lechugas e cebolas. Non sei que clase de tomates plantarán esa xente, pero, a ver, non é sensato nin é... non vai arriba iso, non vai, porque o tomate, ao principio non, que só bota as súas 4 ou 5 raíxiñas e empeza a botar as pequenas, pero despois o tomate na parte de arriba fai casi como unha alfombra, o sea, ti plantas aí unha cebola e non sacas unha cebola na vida, sale un talliño e tal e salirache unha ceboliña así escumiada. E xa o de plantar unha lechuga debaixo dos tomates, eu xa, para min, tampouco non vai. Me teño explicado xa moitas veces, home, se queredes explico-vos outra vez, pero bueno. Mais, a ver, Fátima, xa está outra vez dicindo, Fátima, que non lle estades dando o like. Vou a tomar medidas no asunto, voume a poñer seria, vou a dicir, bueno, pois os que non lle den a like, non lles vou a deixar vir ao directo. E se non costa nada, Dios mío, que só é darlle así. Onde hai un pitoco así cunha man así, só tendes que dar aí, clic,
listo, non vos cobran nada, non van a vir na factura, porque hai xente que pensa, depois na factura do teléfono vai a vir, non sei, €1 máis ou así, non ven nada, nin un céntimo, é gratis. Sinusca, por favor, un vídeo de Fisalis desde las semillas sería fabuloso, muchas gracias. Anita, tengo un vídeo sobre Fisalis, moi bueno, pero claro, saco Fisalis grande, en tutorado, poda, como poñelo para que quede precioso, porque o Fisalis hai no que levantar, hai no que entutorar, é igual que un tomate. Ti un tomate telo que entutorar, porque senón o tomate co peso cae ao chan, pudriría todo, bueno, un desastre. Os tomates témolos que entutorar, porque en por eles non son capaces a subir, nin a agarrarse a nada. O Fisalis pasa o mismo, telo que entutorar, hai no que guiar, porque tamén medra para arriba, pero depois chega un momento que co peso xa cae para baixo, e expándese por todo, e despois para coller os frutos é unha cuchinada, é unha guarrada, porque se enchen todos de terra, entran os bichiños, cómenos, bonitos, bonitos están, emparrados, teño o vídeo de como fixen eu todo, emparrado, hai nos que ir podando para ter esa, como se fora unha muralla, de Fisalis así, faiche unha muralla, un cierre bonitísimo, depois vas quitando as folliñas para que maduren, e despois é todo como unha cascada solo de Fisalis. Iso é maravilloso. E despois para collelos é moito máis guai tamén. Yo dejo mi like apenas comienza el vídeo. Gracias, Anita. E o outro día plantíndose plantas de favas, dinos Karina, asturianas, e hoxe, cando chequen á leira, só tiña unha planta, e non sei que pudo comer. Xa cho dixo eu, hai demasiada humedad. Lesmas, caracoles, babosas, caramechas e demais limacos. Seguro que foron limacos, porque así. Mirade que eu teño en conta eso, teño cuidado. Bueno, pois este ano debín de plantar, sementar, debinas de sementar 4 veces, polo menos, unhas plantas de curcubitaxas, o sea, de varios tipos de unhas calabazas e de unhas tipos de enredadera. Plantinas, o sea, semellinas, pusenas en sementeiro, cando estaban grandes, quitinas para a terra, e ao día seguinte non había nada. Cortín a erva, limpín, volvínas a sementar, volvínas a tal, volvínas ao día seguinte, nada, pero que chove moitísimo. E ao mellor pasaban 2 días ou 3 chovendo sin parar, non iba ali, e cando chegaba non había nada, o talliño así, todo como isto. Telas que volver a plantar, non vas tarde, Karina, aínda non vas tarde para plantar a fava asturiana, ni ningunha outra fava, o sea, non. Eu, de feito, por que hai tantos mensajes retirados de Alicia? De Alicia Fariña? Non. Que pasou aquí? Non sei quen o retirou ese mensaje, pero me estralla a mí moito que Alicia... Bueno, sería genial un vídeo sobre calabazas. Contéstalle a Karina. Sei contestín a Karina, non? Mensaje retirado, pero moitos mensajes hai aquí retirados. Bueno, Nusca, es normal, pepinos... Ay, que se me escapa. Nusca, es normal, pepinos ya en flor, pero solo femias. Hace un mes que los planté. Las masculinas salen mucho más tarde. Sempre depende. Teñen que salir as dúas, porque se non se polinizan pasa o mismo que o calabacín. Non van a ser logrados. Eu os meus pepinos, bueno, son sementes das miñas, jardín e as sementes sementinos, pero están así, así, deben de ter 4 follas, xa das secundarias, pero non levantan isto do chan, é que non hai calor. Entón, claro, é unha planta tan pequeniña, véxolle fruto, eu quito-llo, Javier. Que sean solo femias, pois non sei en que lle influye, pero se solo son femias, non che vai ningún pepinillo arriba, pero segurísimo. A non ser que viñera un abejorro que collera o polen do veciño e xusto foi polinizar ese, que tamén pode pasar. Pero, Nusca, a planta carambola é como Fisalis. Non sei o que é a carambola, Alicia.
tesme que explicar o que é, non sei o que é carambola. O sea, por ese nombre non che podo axudar porque non sei o que é. Eu pongo botellas encima, se a planta é pequeña, e de las de 5 litros, facéndolle invernadero, e non pasan as babosas. Elena, iso foi xusto o que fixen hoxe xa desesperado, o sea, que eu non fago eso porque nunca me gustou, pero hoxe tuve no que facer. Digo, porque senón non vou a ser capaz a sacalas arriba. Tamén lle puxen botellas. As botellas, se o queredes facer, está moi ben para proteger unha planta, pero non deixedes que a planta sea moi grande, solo para que non a coman as babosas mentras sea así. Despois non, hai que quitar. Enterras un pouquiño, ca tapa, pode ser ca tapa posta, pero facedille uns furadiños, non uns furados moi grandes, porque senón a babosa vai entrar igualmente. Entón, un furado chiquitín para que haga transpiración, pero sí que lle faga como mini invernadero. Aquí, Helene Poi ten razón. Si lle dades a X que hai na parte superior esquerda do chat, xa vos aparece para darlle o dedo arriba a like. Gracias, Mercedes Pérez. Deboche un café. Eu, porque non me salía ben. Vale, Cris, vale. E anulastes ti o envío do mensaje, vale. É que me estaba poñendo, é imposible que esta xente fale mal no mensaje que eu quitara o sistema, ou así, que non sei. Bueno, tengo muchas lagartijas en la huerta, es bueno. Eso é para facerlle un festival. É do millor que podes ter. Ti sabes o que comen as lagartijas? A ver, eu tamén entendo que hai xente que lle dan medo ou grimo ou repeluso ou tal, pero eu son a muller máis feliz do mundo cada vez que ves unha lagarta. E se son lagartiños deses pequenos tamén. E que anden por ali por entre... Maravilloso! Mira, comen ovos de caracol. O sea, cando un caracol grande che entra ali entre as lechugas e vai a poñer os ovos, o caracol vai a facer como granuliños de terra, come o escupe e fai como se for un iniño. E pon os ovos. Os ovos de caracol son como lentejas sin cociñar, así, un poquinho máis pequenos, blancos. E ponos todos xuntos. Ao mellor pon 50, 60 ovos ou dependendo do caracol. E despois tapos un pouquiño con terra. Ti non os vas a ver hasta que empezan a salir todos, e son caracoles diminutos que che van a ir a comer as lechugas. Pero, se temos lagartos Juancho na horta, xa van a ir a comer porque lle encantan. Os ovos de caracol encántanlle. E despois tamén se alimentan de pequenos insectos que podan coller e tamén se alimentan de pequenas babosas. Sabedes que hai moitos tipos diferentes de babosas. Hai nas desas que son grandes e depois hai unhas que son chiquitinas que non é que sean os bebés desas grandes. Hai unhas que xa son así pequeniñas. Son fáciles de distinguir. Depende, claro, se non estás acostumbrada pareceránche todas iguales. Pero, bueno, hai unha clase de babosas que son as que normalmente se meten nas lechugas, sabes, que dis ti, non teño babosas, e vas a coller a lechuga, e entre folla e folla hai 2 ou 3, e sacas folla e folla, e 2, esas pequeniñas, cómenas tamén os lagartos, así que, si tes lagartos na túa horta, podes te dar por moi contento, porque non che van a facer mal ningún, cero, ningún, iso é maravilloso. De feito, sabedes que eu sempre poño tellas... Que hora é? Sabedes que eu sempre poño tellas nos meus plantóns. Teñen varios o sea, para varias cousas valen. E entre elas sírvenlle aos lagartos como de escondite. No verán, gustalle moito estar aí debaixo, porque no verán dalle o sol á tella e despois de noite métense aí debaixo a dormir e aguantalle moito calor, e encántalles. O sea, que as tellas para min son como un abeiro, como se di abeiro en castellano? Refugio para lagartijas tamén. Así que as lagartijas, por grandes que sean, aínda que sea o lagarto celado ou ibérico este así grande, o que ten o cuello todo azul, maravilloso. Non lle fagades mal ningún, porque el a vos non vos vai a facer mal ningún, de feito non ten dentes. Eres catalana? No, son gallega, de Galicia. Na miña hai un escáncer. É como se lle chaman as culebriñas pequenas, vamos, non. Hai que saber distinguir un escáncer de unha culebra. Vamos a ver.
Un escáncer nunca che vai a facer daño ningún, o sea, eu collo os camán. Xa sei que van a saltar despois se me ve aquí algún destes que non sabe moi ben de que vai o conto, pero ai, nos podes coller camán que lle vas a transmitir un virus ou non sei, bueno, vale, pois eu collo camán. Se o bicho está en peligro e eu teño que apartar do sitio, collo camán. Non vou á casa e lle digo, espera aí que vou buscar unha cousa que coller. Collo camán, non pasa nada. Un escáncer suele ter un color entre castaño clariño e hasta un pouquiño máis oscuro. Hai algúns que teñen incluso dúas patiñas en diante, parecidas aos lagartos. Pero bueno, é raro, O normal é que o escáncer sea parecido a unha culebra, pero que xa non se enrolla como unha culebra, nin anda como unha culebra. É diferente. Un escáncer é un lagarto, pero sin patas. O sea, eu mismo. Os escánceres na horta é como un lagarto, do milloriño. Non se che ocurra facerlle daño. E as culebras, pois hainas que non che van a facer nada, e tamén pode haber víboras que se te metes con ela e lle queres deféndese, e se che morde pode haber un problema de envenenamento, sabes? Non é o mismo un escáncer que unha culebra, porque culebras chamamos a todo, e non todos son culebras, nin todos son víboras. E os escánceres, desde logo, non son culebras. Son lagartos, pero sin patas. Alicrán. É que teño moitos. Maravilloso, Lucía, maravilloso! Se ves que tes moitos, adopta o seu. Métemos todos nunha caixiña con terriña e verdura e salle aquelo. Teñolle pánico aos escánceres, pero as serpes a min mátanme. Sabes algo para matalas? No. Eu non mato culebras. A non ser que me vese en peligro eu ou que teña un bebé que me vai a cara ao bebé. Entón, corto o pescozo á culebra máis ao quen vai. Quero dicir, por defensa, sí, pero eu matalas porque lle teño medo, non, porque se é ignorancia nosa. O sea, temoslle medo ao que non conocemos. Se conocéramos ben todas as especies de culebras, daríamonos conta de que a gran maioría delas é que non bueno, deixalas seguir o seu camiño e xa se van. De feito, elas teñenche máis medo a ti que ti a elas, porque ti eres moi grande. E a culebra vai sempre a intentar defenderse porque eres demasiado grande, faz moito ruído, non? Entón, eu matar porque si, non. Pero nada, quero dicir, a min eu vou andando polo monte, vexo caracoles e babosas e non lle fago nada. O sea, a min non me molestan. Están aí. Non, Dios me libre a min de facerlle mal ningún. Pero, claro, se se trata de comer ou non comer lechugas, entón, pois claro. Son cristalinas, lizacos realmente pertenecen al género de los lagartos. É o que dixo eu. É un lagarto. Sin patas. Bueno, hai escánceres que teñen patas, que eu teño visto. Non sei se é da mesma especie ou se é unha subespecie ou se é un escáncer que non acabou de evolucionar ou así, sabes? Na evolución da vida esta que perderon as patas. Ou a mellor están evolucionando para ter patas. Non sei. Pero eu teño visto escáncer con patas. Son moi monos. É como se fora un lagartiño. Teñolle moitísimo medo. Pero mira, teslle medo porque o desconoces. Se te meteres un pouquiño no mundo por moita grima que che deran, estudiar as 4 que hai aquí, non? Ou na túa terra, cales son as culebras que hai máis en esa zona, estudies un pouco sobre elas, pois non sei. Pero podes sin querer facerles daño. Sí, claro, sin querer, sí. Se estás cavando calajoña, eu teño visto lagartos e culebras facer buretiños no chan, é porque os encontrín ao lado das patatas. É porque o encontrín. Pero tamén podía non encontralo. Eu doulle calajoña, claro, podelo partir á mitad. E se o aparto á mitad, só remato de todo, porque non vai a quedar aí. Non mato ningún animal, pero as serpes teñolle pánico. Pero por que? Tes na horta serpes, lo? A ver, contame a min ese conto. A berenjena polinizas igual que o calabacín? Non fai falta, porque a berenjena é unha solanácea. E a berenjenas botan, non sei, é como o polen. Ti date conta que a flor da berenjena abre así.
O sea, é así. E a flor do calabacín é así. É máis complicado de polinizar, sabes? É como diferente. A flor do calabacín pode ser deste tamaño, pode ter 10 ou 12 centímetros de largo. Para polinizar abre isto. Despois, se a ves así de aberta, xa está polinizada, xa podes quitar a flor para comela. Porque as flores do calabacín, mira que eu como flores, o sea, teño varias flores que como, que me gustan, pero o calabacín é unha delas. Pódeselle quitar, se ten moitos machos, sempre hai que ter en conta que ten que ter polo menos a mitad, pero se ten moitos machos podeslle quitar xa para facelas, e se o calabacín xa é un pouquiño máis grande e a flor xa está así aberta, tamén xa se lle pode quitar, é moi fácil, faslle así, tac, donde pega co calabacín, sale ben a flor, sin facer daño ao calabacín. Aí non se pode cortar a flor cunha tixeira nin cunha navalla, iso non podes facer, por se non dañas o calabacín tamén. Entón cortas a flor, solo collendo así a flor e facendo plac, xa parte perfectamente. O calabacín sigue crecendo, que non necesitas a flor porque xa está polinizado, e así podes comer a flor e 3 ou 4 días despois, cando o calabacín está grande, comes o calabacín. Que tamén, se a planta ten moitísimos calabacíns, tamén podes, ves que non vas a dar comido neles, porque cando medran moi rápido, o sea, a ojos vista, en 3 días ou 4 un calabacín xa está para coller, desde que é así, medra moi rápido. Se ves que ten moitos, xa sabes que en 5 días vas a ter 6 calabacíns na planta, sabes que non os vas a comer, pois colle os máis pequeniños, con flor e todo, e tamén os comes así pequeniños, porque como vos dixen, o calabacín non ten un tamaño mínimo para que podas empezar a comelo. Pódelo comer desde que é así, pódelo comer en calquera época do seu crecemento. Isto gustaríame que o probárades, porque non é disque, que mo dixo Nusca, probádeo en diferentes etapas de crecemento, porque sabe totalmente diferente. Un calabacín, canto máis grande é, máis perde o sabor, e perde máis agua tamén, volvese como máis carnoso, e perde agua, perde como hidratación. Entonces, eu gustaríame moito que o probárades, mañán ou así, os primeiros calabacíns que teñades, probádeo, porque ten un crujiente, están cargadiños de agua, cando están así chiquitíns. E cando son así pequeniños, hasta que comelos así como non sei, como que están moi ricos. É moi diferente, Eu, por exemplo, os calabacíns que máis me gustan son os que teñen o tamaño dun plátano. Un plátano grande, non tamén, a ver, que ás veces hai un plátano grande, máis ou menos, non? Como unha man, que son un tamañiño así, que non son moi grandes, porque senón fanse como moi esponjosos por dentro, dependendo para que cousa os queiras, sabes? Porque se é, por exemplo, para facer unha crema de calabacín, entón prefiero que sea grande. O que me quedou grande na planta, ese pa cremas, entende? Ou para salteados, por exemplo, porque para salteados non queremos que teña moita agua, entón para salteado, canto máis grande, vai como perdendo máis agua na súa composición, e para salteados, pois é mellor. Ou se o queres facer á plancha, tamén é mellor grande que pequeniño. A ver, creo que onde cantan as serpes, creo que o de que cantan as serpes é un mito, non sei, renitas. As serpes non cantan, As serpes bufan, poden bufar, creo que se di bufan, porque poden facer un ruido así, como pero non cantan. Este año plantei 2 plantas de calabacín, dinos meli, pero me murió unha. Veremos como se porta la que quedou, de momento está moi ben. Meli, estás aínda a tempo perfectamente para ir coller outra planta de calabacín e plantala. E se non ves á miña casa, que che dou eu un calabacín blanco, porque, como vos dixen, que tuven que sementar varias veces, as últimas sementes, e plantín 8 plantas de calabacín blanco. Vente buscar unha plantiña de calabacín blanco e douche eu, polo lado. Porque, a ver, unha chega para unha casa, Eu prefiero coidar ben unha planta de calabacín, non 3 ou 4 ou 5, porque empleo unha energía miña que non quero emplear. Entonces non... eu prefiero unha sola. Pero, bueno, 2 está ben, porque, como lle pasou a Meli, podeche morrer.
Entón, sempre queda, como lle pase algo a esta, quedo sin calabasís este ano. E non pode ser, sin calabasís non se pode quedar, porque non. Nusquiña, bufan e cantan, miña nena. As serpientes cantan. Bueno, pois iso teño que mirar. Fala de algo vos, ó. Me se queda a garganta seca. Teño que mirar eso de que cantan as serpes, porque... Pero como na mitología griega ou algo así, ou en algún cantar popular ou así, porque de verdade as serpes non cantan, non. De todas as formas, é de exercionarme. Que alegría verte! Unha pregunta. Tes vídeo de faceres cousas co suero do kéfir? Co suero non. Porque, mi mãe, que teño pendientes tantos vídeos de verdade, que me dera ter un mes inteiro solo para facer vídeos e pues non, que va, que taladrome da cabeza, por salud mental non. Pero tería que facer un vídeo ao mes para poder cumplir con todos os requisitos que me pedides, que me parecen unhas ideas e as cales agradezo moitísimo as ideas que me dades para facer algúns vídeos, refiarme aos vídeos grandes, non? Pero neses que hai que emplear tempo, botarlle horas, editar e tal, para subir. Porque me parece fantástico o de como usar o suero do kéfir. Pero mira, en calquera outra receta que uses leite, vas a poder usar o suero do kéfir, con un pequeno detalliño. O kéfir non é leite, o kéfir non é yogur, o kéfir é kéfir, e vai a saber a kéfir. O suero do kéfir vai a saber a kéfir, non vai a saber a suero de leite, non é como cando facemos un queixo, que obtemos ese suero e sábenos, pois, a agua de leite, como se fora un leite desnatado, sábenos algo así. O suero de kéfir vai a saber a kéfir. Entón, podes utilizalo, eu penso que podo dicir casi sin lugar a equivocarme, pero seguro que a mellor en algunhas non, pero en calquera receta que tes que utilizar un vaso de leite, podes utilizar o vaso de kéfir, o sea, cambiar o leite polo kéfir, pero ollo, vainos a quedar o regustillo ao kéfir, o sea, tenche que gustar o kéfir. Entón vai a quedar eso. Eu teño feito, pois, o sea, cando fago o queso do kéfir, estás te referindo ao suero cando faço queso de kéfir, porque senón tesme que explicar iso. Se o teu kéfir ten suero é porque está mal fermentado. Eu refiérome, cando facemos kéfir, poñémolo a facer queso. E facemos queso seco ou queso de untar. Ese suero de kéfir podémolo utilizar en calquera receta que leve leite, sustituímos o leite polo suero de kéfir. E outra cousa, para a horta, eu uso, non sei vos se usades, pero, bueno, eu teño vídeo, de que eu uso para tratar algún tipo de fungos leite con bicarbonato potásico. Bueno, pois, en vez de leite, podes usar o suero. Sempre e cando, a ver como a facedes, porque o suero de queso, por exemplo, non ti faz un queso. Se usastes cuajo, depende da procedencia do cuajo, porque hai cuajos que salen do intestino de unha ovella, creo que é. E hai cuajos que son naturales. Ti podes facer un queixo, cuajar o leite, pois hai moitos con cardo, co cardo non sei se é o mariano, podelo cuajar con leite de figueira, o sea, que hai moitas cousas na naturaleza de xeito natural que poden cortar o leite. Con limón, por exemplo, un ácido, podes utilizar un ácido, non? E o limón corta o leite quente, non? Para facer queixo. Bueno, pois, claro, se lle botastes moito limón, ou se lle botastes un cuajo que eu non sei cal é, para obter ese suero, o cuajo tamén está no suero. Entón, ten cuidado a ver que lle botas ás plantas, sabes? E o meu do kéfir sí que lle boto, porque fago eu, sei que non ten mal ningún, o sea, dun día para outro, e boto ás plantas con bicarbonato potásico.
Para min isto é super importante. Iso de ir ao supermercado a coller bicarbonato sódico de toda a vida, non. O bicarbonato sódico é para facer pasteles, é para lavar os dentes ou é para cousas, para cando faz acuarelas tamén fai efectos moi bonitos e tal, para ardores de estómago, é para esas cousas. Pero para isto ten que ser potásico, con base de potasio. A ver, vamos por aquí. Hombre, Mon, que tal? Moi boa tarde, non che vira aínda. As primeiras plantas de Fisalis, a ver, genial, pero morreu xa a planta, pensei que duraba bastante tempo, dura un ano, dura a vida inteira, Sabes que pasa? Que no inverno, se tes moito frío na túa zona, ou lle fai demasiado vento, ou hai neve, home, pois sí, pero brota da súa propia raíz, o sea, claro que duran anos, pero depende da climatología, claro. E nunca pode estar o chan no que está o Fisalis, non pode estar nunca encharcado en agua, non pode ser un sitio onde vai a agua para aí e se estanque, ten que ser, quer moita agua, pero que a agua circule, sabes, que a boa circulación de agua, a boa aireación nesa terra, porque senón pudre a raíz. E a base do Fisalis é a súa potente raíz, pero pudre. Entonces eso, que non estanque agua, que sea un terreno moi lixeiriño, sabes? Hai que conseguir que teñamos un terreno lixeiro. E os guisantes, cando sei que están para recoller, gracias. Os guisantes pasa o mismo, mira, os guisantes podes coller a vaina sin que teña aínda guisantes dentro e iso comelo como se foran tiradeques. Despois, cando van sendo un pouquiño máis grandes, que se lle notas como sabes, que van empezando como a engordar, na miña casa tamén se comían, o sea, quitáballe a tona de dentro, porque lle hai que quitar porque é durísima, o sea, como un plástico. Eu non sei se vos o facíades, pero arroz con chícharos, patatas novas, na miña casa levaba tamén as tonas, o sea, a piel, a casca do chícharo. Ai, que manjar. Ahora tamén unha traballeira, porque había que quitarlle toda a piel, e a tona dun lado e do outro, sálelle como un fío dun lado e do outro, e depois había que sacar a piel. E despois, a de dentro, ten unha piel como un plástico por dentro, o chícharo, o guisante. E polos lados, como as xudías cando van vellas, teñen como un fío, entón había que quitar eso, riquísimo. O sea, que cando están para recoller, abre unha vaina, e se entre guisante e guisante hai moito hueco, moito espacio, é que aínda engordan moito máis. Agora, se abres a vaina e os guisantes están xuntiños un co outro, xa están para coller. Agora, non pasas gana dos chícharos, collos cando teñas que facer unha comida e listo, e cómelos e disfrútalos, teñan o tamaño que teñan. A ver, más. Yo en Amazon lo compré, me cansé de buscarlo e nada, en Amazon lo tenéis. ¿El qué? Sabes que o bicarbonato potásico non é fácil de conseguir, alo menos en Vigo. José Manuel, eu entendo, pero mira, o que pasa que aquí eu, de tanto romperlle a cabeza ás tiendas daqui, da Bisbarra, e de nombralo tanto nos vídeos, e de que a xente yo iba a pedir ás tiendas, sabes, como que foi, dixeron os da tienda, pois haberá que traelo, porque se a xente o pido, a mellor véndese. E agora aquí xa é máis fácil de encontrar. O sea, non se vende, non é fácil de encontrar por culpa de que non é tan vendible, non? O bicarbonato potásico úsano moito nas bodegas para facer o viño. Para facer o viño úsase o bicarbonato potásico, creo que é para neutralizarlle a acidez ou si, o pH, para variar o pH do viño e cambiarlle a acidez ou así. E úsase ese tipo de bicarbonato. De feito, o que eu comprín últimamente, o último paquete, traía dibujado por fora unhas piñocas de uvas, tinta blanco, porque se usa para eso, para o viño. Eu xa sei que ao mellor non é fácil de conseguir, pero bueno, si... xa sei que foi o que dixo Ali que foi o que encontrou por internet, non? Seguro. Bueno, de todos os xeitos aquí, as tiendas aquí sí que teñen, eu... si queredes chamar, pois si vos lo mandan, que ao mellor tamén vos lo poden mandar, apuntade, collede aquel, mirades en internet, que eu non lle sei o número de memoria, pero eu sei fijo que na sementeira de Carballosa
o teñen. E ao mellor, pois, mándamolo, se chegades a acordo. Eu non sei se mandan ou non mandan cousas así á casa. Home, supoño que plantas non, porque é máis complicado de mandar, de enviar, pode chegar rota, venlle de volta, é un rollo, pero bicarbonato, teñen, non é? Fijo, entonces, pois, ou se algún día ves tamén por aquí, de Vigo aquí, vas te dar un paseo, que ao mellor pagas máis deportes de internet, se o compras por Amazon ou así, que a veces hai que pagar máis deportes que do que che vale o produto, porque non é caro, quero dicir, non sei, pero pode che valer o kilo a 6 euros ou así. Non é caro, a non ser que se queiran colar e que che queiran cobrar máis, pero non é caro. Cando eu empecín a comprar valía 2 euros e así o kilo, non valía nada, pero agora sí, agora vale un pouquiño máis, pero bueno. Eu espero aproximadamente 3 meses para que na agraria de aquí teñeno. Canto tempo teñen que pasar as semillas de repolos hasta o trasplante? Karina, depende, pero bueno, eu que di ela 3 meses, pero o repolo pásalle como ao pimento, é unha planta que tarda moito non en salir, porque se ten caloriño e a terra está moi solta, por iso eu digo, cando plantedes semillas, sementes, ten que ser ou en compost, que estea desfeito de todo, sin botarlle ningún tipo de abono, por favor, porque as sementes non necesitan abono, só necesitan caloriño e humedad, nada máis. E estar resguardadas do vento, tamén. Pero, que me veu? Feixme a pinza. Que os repolos depende, se teñen así o caloriño, telos que tapar para que o caloriño medran antes, ao mellor en unha semana, en 2 todo máis, empezan a salir as primeiras folliñas e tal. Non os plantes moi xuntos, porque senón pásanos o de sempre, o que vos digo sempre cos tomates. Van a nacer? Sí, van a nacer todos, seguro que sí, pero se nacen así mestos, todos apretadiños, teñen que luchar por salir á luz. E o que van a facer é medrar todos para arriba, un máis, e vas a acabar tendo un repolos con un tallo así, débiles, que non van a valer para nada. O sea, eu sei que sementar repolos, porque as sementes son moi chiquitinas, costa moito, pero é mellor que perdas tempo en separar 12 sementes. Mosca, como volvas a pasar por diante, vístela pasar, está seguido a pasar, que afán de protagonismo ten esta mosca. En que tuvera na casa dunha protagonista. Ela aí vai outra vez. Bueno, eso, que é mellor que perdas o tempo en separar 12 sementes, porque son as que che fan falta, 12 repolos, para que queremos máis. Ti botes unhas pouquiñas sementes así, e ainda que sea así, mollas a punta do dedo, porque se che pega moi ben a humedad. E se non, como fago tamén ás veces, collo un palillo e quitolle a punta ao palillo, así. É o que despois queda como máis plano, non? É así como madeira astillada, diminuta, pero madeira astillada. Mollo ben e con ese palillo collo unha semente. E como está húmedo, pégase moi ben. Entón é moi fácil de separar. É mellor que plantes 12 pimentos e que che leve 3 minutos, que non leva máis, que é que colles os repolos, a semente toda dos repolos e fajas así, e botes 50 sementes nun cacho así. Porque vas a estar pasando un traballo para nada. Van a salir uns repolos moi débiles cun tallo moi alto. Entón, separaos. Total, cantos repolos vas a plantar? Unha ducia ou 2, todo máis. E logo, que tempo che vai a levar separar 12 sementes ou 20? Non che leva nada. 3 minutiños. É bo as plantas dos tiestos poñerlle miñocas na terra? É bo. Pero sabes que pasa? Que as miñocas teñen vida propia. Por moito que as poñas no tiesto, na maceta, a miñoca, a bichoca, se non lle gusta e non ten que comer, vai sair de aí. O sea, non vai a vivir aí porque ti lle dixas, poñoche aí, será maravilloso. De feito, se queres que che vivan aí, tens de que ter comida continua, na parte de arriba. Dependendo, se son o sea, se as bichocas son californianas, se son das daqui, teñen unha maneira de vivir diferente ás outras, digo, as autóctonas daqui de Galicia, non? As que son bichocas así grandes, que casi transparentes, que vemos, se comeron terra, vemos por onde llevar. Esas bichocas
viven diferente ás californianas, porque esas viven como máis profundo, en solitario. O sea, se hai máis de 2 bichocas en unha maceta, en un tiesto, xa che digo eu que unha vai sair, aínda que viviran moi ben. Se son californianas, non. As californianas viven na parte de arriba, canto máis arriba, mellor, e gustalle estar en piñoquiña, gustalle moito estar en comuna. O sea, poden vivir 200 xuntas, así, en un cachiño así de pequeno. Están encantadas, en bola. Viven en bola, así. Están encantadas, o sea, que é o que me iba, que se queres que unhas bichocas, son as 9, teñome que marchar. Si queres que as bichocas vivan en esa maceta, tes de que dar sempre de comer. O sea, ten que haber sempre comida. Masán podre, un cachiño de sandía ou de melón encántalles, pero tes que estar dándolles de comer seguido, como se fora un can ou un gato, sabes? Sempre comida. E sin enterrala moito, porque senón a planta, si pudre a comida que lle botas ás bichocas donde están as raíces da planta, a planta tampouco non lle vai a gustar. Entón, nas macetas, eso das bichocas é complicado. Cuidado cas moscas, mira. Aquí moscas, bueno, supoño que en calquera casa, pero nas aldeas máis. O das moscas é unha pasada. Podes matas. Todas, pim, pam, pum, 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 acabo con elas e tal, quero me sentar a comer o que sea, veña, 12 moscas. Eu penso que están en fora, ao acecho, sabes, están así. Porque ao mellor aquí hai, non sei, 20 moscas, imaginarvos, non? Bueno, pois, liquido 20, hasta que liquido 20 non veñen as seguintes, están así, mirar pola ventana e poñen, segundo escuadrón, preparado, e de repente veñen outras 20, porque non é que haba unha mosca así voando. De repente hai 20, tamén chamando. Bueno, termina a infusión. Teño aquí... Vou a dar un trago e vámonos despedindo porque son as 9, marcho porque teño que marchar, non é porque teña gana de marchar, porque estou aquí moi ben, e xa sabedes que a min falar gústame moito, como se consiguen as miñocas californianas. Se conoces a alguén que teña, non ten problema en darche porque se reproducen por millóns, pero se non a través de internet tamén as hai, que fan un negocio que flipas, porque co ben que se dan, se me puxera a vender eu as que teño solo en un dos composteiros, eu penso que se me podía retirar. Pero, bueno, si, veña, vámonos despedindo. Faise moi corto. Ai, que ben, que joder, eso é que estaba desajusto, que guai, non? Bueno, xentiña, moitísimas gracias por me acompañaredes aquí outro día máis en directo, que estou moi a justiño con vos. Gústame moito o tipo de comunidade que estamos formando aquí, porque non suele haber malos rollos, sempre estáis a xente que estades aí sempre apoiándome, dixíndolle a xente continuamente non marchedes sin darlle ao like, porfa, porque non vos costa nada, nin vos vai a custar nada, e nada, vémonos outro día, vémonos polas redes, vémonos nas miñas redes sociales se queredes, e estades sempre atentas porque entre chorrada e chorrada que vos poda subir de algún vídeo así de parvadas, meto tamén vídeos que son interesantes. Entón, pois eso, nada. Non me quero marchar, non me quero marchar, que me poñía sentimental e acordei unha cousa. Esperade. O que encontrei hoxe, Dios mío. Vos vistedes o vídeo? Vistedes este ovo, Dios mío, que ten o tamaño de un nariz. Que pequechiño é, ao lado dun ovo normal. Quietos, isto me cago no mundo. Mira, vai aquí. Pero, por favor. Bueno, pois, eu penso que é de noite. Noite é un pitiño, unha jaliña, que non sabíamos se era jalo ou jaliña, pero, bueno, hai moita xente que di que é igual de jalo, que os jalos poñen ovos, teñen cloaca como as jaliñas para poñer ovos, pero xa vos lo direi, a ver estes días que estea baixo, que estea na horta a traballar e tal, e escoite que van poñer, vou ir mirar,
Vamos asegurar, eu só encontrei así o ovo. Me imagino que é de noite porque é azul, o sea, é como a da galiña araucana, ou se non puxo ningún, este non é outra, é azul, o sea, este é máis blanco e este é azul, e por dentro supoño que será tamén azul, pero hai de vigilar, hai vos de ter ao tanto, Cando me entere de algo xa vos poño un vídeo para vos explicar o misterio, cal é. Bueno, veña, que teñades moi boa semana e que descansedes moi ben, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices, eso sobre todo, ser moi feliz sobre todo. Deica!